intentaremos mellorar a cole con as ideas que tivemos. As nosas ideas, algunhas tiveron que ver con outras de outros equipos, como poñer unha rampa para os nenos discapacitados poden subir a pista sen ter un problema, ou ter 2 conxaxes para baixo, con ano. Máis profesorado para os nenos especiais discapacitados. Mellorar os baños que están rotos porque algúns, porque están sucios e rotos, como os das nenas que non vai a cadena. Actividades extraescolares baratas porque hai persoas que non teñen tanto diñeiro, queren facer actividades extraescolares e non teñen o diñeiro suficiente para pagar. Xoguetes novos para os infantil porque fora só non teñen xoguetes de muñecas, así, suficientes. E no de dentro casi non hai. Máis xoguetes novos para o recreo de fora porque hai moitos, pero hai xoguetes que aros, pelotas, non, porque pelotas de pista non hai, casi. Agora hai unha, pero está rota. E que hai? Non hai que. E no comedor antigo hai unha chea de xoguetes. Xogan fora do comedor. A primeira, que os baños das chicas, a cisterna non funciona, sí que funciona. E dos E tamén que eu creo que os de primaria, bueno, polo menos os de cuarto, sí que ten informática, porque usamos os iPads como informática. Porque a sala de informática é que está sempre, entre comillas, cerrada. E en quinto e sexto sí que hai ordenadores. Pero en primeiro, segundo, Terceiro, cuarto.